O primeiro que me gustaría resaltar sobre esta lei de recuperación de terras agrarias é que nace con 12 anos de atraso, anos nos que o Partido Popular negou a diagnose do rural que facía o BNG e que agora asume e que supuxeron, polo tanto, unha década perdida, ou que é o mesmo a diferencia entre unha lei que daquela pretendía conservar terras agrarias e que agora ten que recuperalas. A segunda cuestión é que desde o Bloque Nacionalista Galego entendemos que este é un texto lastrado pola súa forma de tramitación, unha lei de importancia que ten esta teria que ser tramitada como proxecto de lei, o que abriría moito as posibilidades de participación social, de exposición pública e, en definitiva, de transparencia. Unha lei como esta que aspire de verdade a recuperar terra agraria ten que abrirse a participación do sector, contar cunha memoria económica e de obxectivos, priorizar claramente a superficie agraria útil sobre a forestal e facer un seguimento anual do seu funcionamento. Creo que aínda estamos a tempo de andar ese camiño, que sería fundamental que o Goberno do Partido Popular percorrese ese camiño abríndose ao debate para entre todas poder dar ao rural galego o futuro que merece.